quero tamén empezar con agradecimentos. Agradecimentos a don Carlos García Ballón, no seu momento, en vida, por suposto, hizo estes restos arqueolóxicos que vemos aquí, que serían para a Ribeira, e o único que pedía era que o nombre desta sala levara a valga a redundancia o nome da súa muller, Dolores Sáenz. E así o cumplimos e agradecemos. Agradecemento ao Dr. Viqueira por esa donación que conseguiu ao largo da súa vida de armas que están aí ao fondo, armas de fogo, armas de lume, armas blancas, e creo que é unha colección moi importante. Como non, a nosa filla adoptiva, a doña Madalena Bringas, por esa gran colección que está na planta segunda de bonecas que expresan un pouco a cultura e historia de Galicia, distintas profesións, distintas formas de vivir, de participar. Por lo tanto, o noso agradecemento.